Unha rede de sendas que vai conectar o litoral galego. Competencias para exercelas. O rescate da concesión da P9 e a súa transferencia a Galicia. Nova Lei de Administración Local de Galicia. Incrementar o número de vivendas dispoñibles. Catro centros de información a muller móviles. Unha nova desgravación por compra de libros e por compra de material escolar. E contrataremos 35 novos psicólogos clínicos. Un plan de construcción de residencias. Nunha nova lei de ciencia e innovación de Galicia.